Comezamos a segunda xornada do Conxénero 10 con Laure Mollo, que vai ser unha proposta diferente do que vimos hoxe. Ela vai vos explicar un proxecto no que a fotografía é importante, como neste Conxénero, pero no que tamén o vídeo, o audio, a pintura, a escritura teñen unha importancia nun proxecto de moitas disciplinas. Ela veredes que ten unha perspectiva da arte e da foto diferente, dende a arte outsider, que ela os explicará como método de expresión de si mesma. Dende unha carreira autodidacta, en concreto vai presentar un proxecto que leva facendo 8 anos co seu pai. Ela tivo o segundo premio auditorio para artistas noveis aquí ao lado no auditorio, estivo a exposición ata hai un mes ou algo así, non? Do ano 23-24 participou na Bienal de Tenerife Foto Noviembre no 2021 cun vídeo de cinema experimental. Tamén en Foto España puido ir no ano 23 a sección de descubrimentos cunha bolsa. E no ano 22 tivo a obra exposta en Foco, en Coruña, entre outras cousas. Tamén traballou de fotógrafa e videógrafa auxiliar para Lúa Ribeira, que se nomeou onte como a fotógrafa máis nova e a única galega, non? Que está na Magnum, na axencia Magnum. Bueno, a Laure descubrín agora mesmo que tamén foi actriz. Antes de ser fotógrafa, videógrafa, pintora. Pero, bueno, isto comento non como anécdota, senón porque é un xeito que ela tivo tamén de descubrir o que lle gustaba facer e como acceder ao mundo interno e como expresalo, non? Primeiro achegouse dende a actuación ata descubrir que esa reflexión sobre si mesma prefería facela dende as artes visuais. Sí? Pois nada, deixo-vos con Laure. Eu pulso aquí? Eso está. Vale, acércome. Bueno, pois antes quería dar as gracias a María Soliña e a Margarita por traerme. Moitas gracias a todos por estar aquí. E, bueno, espero que aprendamos todos moito. Empezamos. Pa min non é o mismo escribir que falar. Veño dunha familia humilde sen recursos. Miña nai tivo que criar a 5 fillos ela soas sen poder recibir ningunha axuda porque seguía casada co meu pai alcohólico. Meus irmáns comenzaron a traballar aos 16 anos para axudar a miña nai, poder comer e pagar o alugueiro dunha casa. Ningún de nós tivo acceso aos estudos, xa que o importante era chegar a fin de mes. Chámome Laura, teño 38 anos, nacín en Castrofeito, unha aldea de Opino. Vivín alí coa miña nai, meus irmáns e meu pai ata os 15 anos. Nunca pensei en estudar porque na miña casa non podía ser unha opción. Hai 8 anos que traballamos neste proxecto que ten como protagonista o meu pai, pero indirectamente fala de min, da miña herdanza, un estado mental de sufrimento provocado pola incerteza permanente que produce a precariedade laboral. Vivo o proceso de traballo como forma de rebelión contra un sistema de opresión e injustiza. Falo da miña postura ante a desigualdade e do noso lugar na sociedade actual. É un autorretrato a través da figura paterna, no que unha parte da sociedade que vivimos suspendida e sen lugar se pode ver reflexada. Sin recursos económicos non podes acceder a uns estudos académicos. Eso significa exclusión. Máis alá da razón. Arte outsider como forma de resistencia. Introducción. Na miña cabeza nunca existiron os límites. Busco resultados saltando dunha disciplina a outra, fotografía, vídeo, debuxo e escritura, segundo a necesidade. Teño moi presente unha lembranza dun día de clase de música no que tiñamos que facer unha proba de frauta. A práctica consistía en tocar unha melodía. Ao rematar, o profesor preguntoume se era zurda, xa que a colocación das miñas mans era errónea. Eu colocaba os dedos onde quería. O meu método de estudo baseábase na observación, memorizar as posturas, rexistrar o xesto, repetición.
Buscaba as posicións en función ao son do rexistro no meu oído, sen pensar na organización das mans. Eso non mudou. Para min, fotografear, facer vídeo, sin conocementos técnicos, entre comillas, forma parte dun proceso de investigación onde me beneficio directamente do erro e acado un resultado onde visualizo o residuo como parte fundamental no discurso que plantexo. Podemos apagar as luces?
Non sei como sacalo. Salvo, verdad? Sí. Bueno, non sei se alguén quere decir algo, ou se queredes preguntar algo, ou se queredes que siga ou que fale eu, pero calquera momento é bo para preguntar ou para falar. Vale. Bueno. Vale, pois vou vos pasar unhas fotos. Eu son máis de ir vendo, e unha vez que vos las pase todas, pois vou vos comentando un pouquiño. Vou vos a ler uns textos tamén. Mapa da memoria. A deterioración é continua e natural. O crecemento dos fungos depende dunha serie de factores ambientais como a temperatura, humidade relativa, presenza de luz, oxígeno e nutrientes. A química das fotografías en descomposición actúa como unha metáfora dun proceso cerebral da deterioración cognitiva. Non sei por que non pasa. Ai, vale. Pasei doble... Queres que chas paseo, señor? Non, non te preocupes. Bueno, pois estas fotos son de archivo familiar. Este é un álbum que eu encontrei na casa. É un álbum vello que encontrei e son fotos de archivo. Entón, eu que fixen? Eu fun fotografiando o proceso de deterioro. Eu, cando vin estas fotos, eu vi a pinturos. Eu vi como uns colores que a mí me recordaban moito a pintura. E cando vin tamén pensei no proceso que podía sufrir unha persona que pode ter un deterioro cognitivo. Neste caso, o proceso que sufreu o meu pai. Entón, pensei que sería como unha boa metáfora, unha maneira de... E despois había unha cousa que me interesaba moito, que era a parte pictórica. E sempre estuvo a fotografía e a pintura aquí. Era como que sempre estuveron encontradas. Non enemigas, pero sí que sempre estuveron contrapostas. Era algo que me interesaba. E cando vin estas imaxes, cando vin este deterioro, non sei, era como que me facía pensar no... Hai aquí unha en concreto, esta, se vos fixades, hai como uns espacios en blanco, pois a min suxeríame o espacio da memoria. O sea, sabemos que a memoria igual non é tan fiable como creemos. Hai unha parte que nós inventamos. Hai unha parte que non
non, igual non é real de todo. Hai unha parte que non lembramos e que inventamos. Entonces, a mí interesábame moito esa... E despois interesábame moito pensar en que podían ser pinturas. Eu lembro aí no auditorio que a xente o vía e me preguntaba esta técnica, pero isto como pintaches? Entón, eso, non sei, interesábame esa fusión que había aí como de pintura. Este meu pai, o sea, aquí estas fotos empeza, eu chamolle recorrido. A mí impactoume moito un día, unha conversación que tuve con meu pai. El facía sempre o mesmo recorrido. E un día estábamos xuntos e eu dixenlle que, bueno, como se encontraba e como estaba asimilando o proceso. E el díxome que el se botaba a camiñar. El marchaba ao monte, botábase a camiñar ao millor horas ata que se perdía. Entón, cando el estaba perdido, encontraba como ese punto como de libertad, como de vale, pois xa estou seguro. Entón, comezaba o camiño de búsqueda, de regreso a casa. E que pasaba? Que cando a primeira señal de conozco o camiño, xa volvía como esa sensación de ansiedade, como esa sensación de prisión, e a min impactoume moito. Entonces, é como que eu quería facer ese percorrido e quería fotografiar ese recorrido. Esa zona que vedes, esa é unha habitación, esa era a habitación onde meu pai pasaba eses momentos, eses trances. Entón, eu facía quería facer como un pequeno recorrido. Isto é o monte. O monte, meu pai a veces iba a camiñar, igual eu acompañaba ou seguía, ou a veces sabía que estaba aí, pero non me vía. Esta foto, a min, cando vexo esta foto, penso moito na Santísima Trinidade, o sea, como, non sei, vexo esta foto e vexo a meu pai como creo que el pasou por penitente, por mártir, e despois chegou a santo. É como que foi pasando varias fases, e vexo así, como moi, sí. Estou camiñando no monte, forma parte do recorrido. Estas son cando el chegaba a casa, neses momentos de descanso, neses momentos de desconexión, neses momentos nos que... Este como a ausencia, o sea, para min o monte non está, pero sí que está, en realidad sí que creo que está aí, que é unha parte... Aquí igual é como el non está, pero para min sí que queda presente, o sea, sí que hai como unha atmósfera del, o sea, esa roupa, esa forma así arrugada, esa... E despois aquí, a mirada, o sea, a mirada que indica e a mirada que me señala. O sea, a mirada que me señala, este traballo é meu, pero este traballo é co meu pai, é de meu pai tamén. O sea, este traballo é noso. Entón, el está aí, e neste caso, esa mirada a min indícame que el son eu. Esta foto é así un pouco... Eu son atea, non son religiosa e nunca me inculcaron esa... Meus pais sí que son religiosos, sí que creen, sí que son moi creyentes, pero a min, aos fillos non nos inculcaron esa parte, pero sí que é certo que eu tuve moi presente a religiosidade, sempre sentín a Iglesia como un lugar íntimo e como un lugar de culto, porque cada vez que iba aí disfrutaba da arte que había ali. O
Eu xa de pequena ver esos cuadros e ver esos cristos e ver esas figuras, eses corpos, os santos, cando os vía, sí que tiña esa sensación de poder estar disfrutando realmente de arte, e era a única opción que eu tiña. Eu non tiña opcións non había opción a ir a un museo ou a ir a un... Entón, estes sitios eran sitios de arte nos que eu me sentía segura. Bueno, todos conocedes este cuadro, Los borrachos, e para min ten moito sentido porque, claro, aí están meus irmáns, aí estou eu e aí está a miña nai. Bueno, parte de meus irmáns, meus 2 irmáns maiores. E, bueno, é como esa ironía, non? Como esa... Meu pai e máis eu non somos o tipo de perfil que ao mellor tiverías nun museo, pero eu morrería por levar a meu pai ao Museo do Prado. O sea, eu creo que temos os mesmos dereitos. O sea, hai algo que desde ben pequena, creo que hai como unha liña divisoria entre a xente que ten acceso á cultura e os que non, os sin nome. Entonces, non sei, este cuadro para min é importante porque é a historia da nosa arte. Eu falo de nós e de que nós tamén estamos aí, ou poderíamos estar aí. Eu sempre digo o título da foto, sempre poño 103 días. O sea, meu pai aí tiña un aspecto e unha piel, hoxe en día non está así, hoxe en día ten a piel blanquiña e incluso retrocedeu, o sea, está máis xoven porque leva 8 anos sin beber. Este é a foto dos 103 días. Este é unha ironía miña. A min gustame moito Trollón, este é unha ironía miña, el abrevadero, conocedes a pintura, e ele é meu pai. Ele é meu pai cando tiñamos vacas, pero meu pai era así un pouco señorito, o sea, a miña nai era quen coidaba os animales, quen coidaba as vacas, quen coidaba os fillos, quen nos mantiña a todos, incluído a él, pero ele iba vestido de blanco, señorito, cabara a ver as vacas. Entón é un pouco como esa ironía de, e gústame eso de pensar, el abrevadero. Pois por esa parte del meu pai vivía na taberna, entón era un pouco esa, e gústame velo de blanquito así, con ese bidón aí detrás. E tamén me gusta moito que é unha foto movida, que é unha foto borrosa como todo. O sea, como a memoria de meu pai, como o meu recordo, ou gústame moito esa fragilidade, a fragilidade do recordo. Estas mans son de miña irmá. Esta é miña irmá. Sempre estamos con meu pai, o sea, fomos moito tempo a Leño, o sea, miña irmá e máis eu traballamos moito como... Si, fomos moito a leña e fomos moito de serrar e fomos moito de cargar e... Si, e gústame esas mans rudas que se lleven aí aguantando o pau. Aí meu pai estaba serrando. Non se ve, pero non sei. Quería poñelas porque sí, porque se ve algo rudo e porque hai algo que se oculta aí, que se tapa, pero que, bueno, isto outra vez o religioso, o sea, para min, como esa, sí, é como un monumento, como un, sí. Isto é o mismo. Isto, e máis isto son o mismo. É como un santuario, é como, esa é a casa donde vivín eu hasta os 15 anos, e esa casa acabou, bueno, destrozada e acabou un pouco o que foi a vida e como foi a vida de meu pai.
Entonces, gústame moito ver a pulcritude desta foto e de ver a limpieza que hai aquí e de ver o sagrado, e gústame pensar que isto, teña o aspecto que teña, é igual de sagrado. Despois este cuadro, El estudio del pintor, para min é importantísimo, non sei, de pequena tiña fijación con este cuadro. Sitúa meu pai no medio, bueno, eu creo que todos coñecedes este cuadro, sabedes a parte dereita quen está aí agachadiño Baudelaire, está a parte dos colegas del, está a parte, entre comillas, justa, está a parte dos parias. Eu sitúo a meu pai no medio porque creo que el estivo nos dous lados, porque creo que el está, rozou esa parte de, pois o que decía antes, culpable, penitente, mártir, santo, pero para chegar a ser santo, antes pasou por moitas etapas. Entonces, creo que está aí porque forma parte dos dous bandos. Tapa algo, tapa un paisaxe. Daquela época sabedes que os paisaxes non agradaban moito ou non se lle daba importancia. Para min o paisaxe é moi importante, o paisaxe é o monte, que é o monte polo que camiña meu pai, é o monte no que se move meu pai, no que se maneja, no que transita. E creo que ele está aí como ocultando unha verdad. Despois hai unha figura asaetada, que significa, bueno, creo que tamén o saberedes, ruptura co academicismo, e esa ten que ver comigo. O sea, non me gustan os camiños pautados, a ver, son autodidata, son outsider, fago as cousas por necesidade, non me gusta que me redireccionen, nin a clonación, entonces é como esa parte rebelde miña, é como esa... E tamén me interesa que este Baudelaire polas contradicións ca fotografía. Isto é o mismo. Isto é pintura, eu pinto con sangue, ca miña sangue, e isto é unha abstracción deste mesmo cadro. Eu pinto, hai moito tempo que pinto con sangre, fago dibuixo. Este é a casa vella. Tamén é un pouco como eso, o paso do tempo. Aí eu identifico aí as roupas de meus irmáns, o sea, é como que todo está sempre na casa familiar. Este tamén conocedelo cuadro. Aí está meu pai, o sea, ten moito que ver. Aquí o pescado, ve desa forma o peixe como está colgado. Non se lle ve a cara a meu pai. E vedes aquí o cadro este. E aquí hai algo que me parece importante, que é a fusión. O sea, neste collage hai como unha fusión como de color. É como se crearas varias realidades. Está, por un lado, que é a ficción, entre comillas, que sería a pintura, despois está a realidade, que é a fotografiada, despois está o contexto e despois está a parte que estás tapando, que non se ve, pero que sabemos que forma parte do cuadro. Entón, sempre hai como unha realidade oculta. E interésame ese xogo, esa... E estos son pedaciños, isto podría formar parte do mismo cadro. Isto podría formar parte... É como se explosionaras algo, é como intento quitar fragmentos deses cuadros levando a actual. Entón, intento buscar sitios de cousas actuales que podrían encaixar perfectamente nese tempo. É como se... Por iso digo a imagen dialéctica, é como se
se mezclaras aí dous tempos que nun principio non cadran, pero que sí podrían ser. Eu non coñecía este pintor e fixen esta foto e ao pouco tempo encontreime con esta pintura e a verdade é que me fascinou porque me parecía moi, non sei, o tono, a calidez, non sei. Coñecedes? Este sí que o coñecedes, Lucian Freud. Aquí está outra vez a religiosidade. Este cuadro é un greco, é real, o sea, foi un dos primeiros que eu puden ver real, o sea, teño que dicir que hai moi pouco que fun por primeira vez ao Museo do Prado. Eu sempre traballei a partir de reproduccións, non tuve a oportunidade de visitar museos nin de igual, bueno, ora fun a todos de golpe. Este cuadro é real. Está en Monforte, no dos Escolapios. Meu pai aí, penitencia. Este é un dibuixo dunha caída que me impactou moito cando era pequena. Meu pai tuvo unha caída, exactamente o que vedes son fiel ao que vin. O que vos dicía, sempre traballo con sangue, gústame moito, o que me interesa da sangue é o peso, e ese peso deforma o papel. Eso é algo que non sei, que me fascina, e a saturación, o sea, gústame, sí, e as capas que van creando como hasta que se fai como unha masa. E o color, as transicións, o sea, eu fotografía as transicións desde o principio, desde o color de sangre fresca, hasta que se seca. É completamente distinto, cambia moito. Cambia moito e cambia tamén o que queres decir. Aí está meu pai. Este sería a fotografía da casa. Esta era a fotografía da casa, da nosa casa. Esta casa. Esta casa. Hai un texto aquí, Soliña, non sei se podes buscarme aquí. Porque vos quero ler aquí un textiño con esta imaxe. Non, hai que baixar. A ver, aquí está. Esta. Cada tarde realiza de forma compulsiva e con gran tesón a mesma tarefa. Como se dun exercicio meditado se tratase, pon toda a súa forza e atención, retira a maleza que rodea a casa. Vivía aí coa súa muller e fillos antes de que se fose. Álbum familiar. A fotografía seguiu un proceso de descomposición similar ao da propia casa. A imaxe, agora abstracta, vólvese metafórica do seu propio referente. É a memoria que se desvanece. Moi ben. E agora, para rematar, gustaríame poñer aquí un audio. Vale. A ver. Audio. Vale. Agora, para rematar, e despois espero que teñades moitas preguntas e que queirades decir moitas cousas, vou a poñer aquí un audio que para min é moi importante. E, Soliña, non sei se os... Vale? Está? Historia da nosa arte.
O interese pola arte vai unido a unha educación privilexiada. Cales son os obxectos cales son os narrativas a quen se dirixe a atención, a colección, porque se fala tan pouco dos dereitos culturais. Desde ben pequena, veno dándome conta de que impera unha especie de lei invisible, excluinte ante cunha parte da población por falta de educación e cultura. O dereito a participar son realmente as museos na historias inclusivos. Vale. Bueno, pois eu quería vos poñer este audio. Ese é un texto meu que le meu pai e quería que finalizara el porque me parece algo paralelo e importante que fala moito de min e da miña traxectoria. Fala, aí vos podedes pensar ou pode vos parecer que meu pai ten problemas ca lectura, que incluso non sabe ler. E non ten nada que ver con eso, meu pai lê moi ben, o que pasa é que meu pai non ve. Meu pai ve pouquiño e apenas oe, e pois eu eso é como que non ten medios. E así é como me sintín e como me sinto moitas veces. Non temos medios, pero somos capaces. Bueno, non sei se hai preguntas, se queredes decir algo, ahora é o momento. Non sei se habrá máis arriba. Non sei se está por aí. Está aí Óscar, se non. Ten máis visibilidade. Teño que preguntar. Son tímidos. Podedes decir algo se queredes, aínda que non sexan preguntas. Non quero. Sí. Se hai alguén que fale. Fai. Escoítase, sí, non? Bueno, o Laure, eu douche os parabéns, e non é unha frase retórica. Coido que asistimos dun modo privilexiado a esa relación entre o teu material e ti propia.
entre os teus referentes, ás veces poden ser dun calendario, non sei se son de calendario cando falabas, pero, bueno, de pequenas primeiros cuadros que vi seguramente eran nun calendario, nesas reproduccións que había, non? E a incisión de trozos de vida pareceme dunha intensidade inusual tamén, e, polo tanto, fala de exclusión, fala de posición de clase, fala de amor, e dunha complexidade que a poucas veces se asiste, sobre todo nun ámbito como que estamos neste momento. Tamén esas relacións que estableces entre un obxecto difícil de identificar, por exemplo, o deterioro dun álbum fotográfico convertido en un Jackson Pollock, non sei, ou algo que teña que ver ca pegada do acto pictórico, sinxelo, todo isto que nos leva a pensar todo o que se oculta atrás dun trazo, ás veces dun obxecto, ás veces dunha proposta. Por tanto, me parece que é un exercicio, sobre todo desta relación que sempre se busca, ás veces co que fotografías, outras veces co que escreves, e que despois tamén nos descubres ao falar desa fragmentación da voz de teu pai que ten a ver coa falta dun medio, non? Neste caso da vista, ás veces, e outras cuestións. Portanto, parece un traballo de execución de risco, pero con un resultado non só emocional, sino a nivel visual e a nivel de proposta contemporánea de grandísimo interés. Eu coñecía parte, claro, que o vin na exposición, que o vira antes, pero dun modo máis precario, cando ves nun ordenador, cando ti me mandas algunhas cousas, é diferente a esta exposición, e que, polo tanto, coñézote mellor agora, claro, moito mellor, e considero que vas a aportar cousas que nos van a desacougar ao mesmo tempo que nos van seguir adiante. E ese é o sentido, para min tamén, da obra de arte, de empezar a transitar ou non transitado, aínda que o fagas todos os días, como fai teu pai, ou como facía ese tránsito polo bosco até quedar en branco tamén, até decir, aquí xa estou seguro, non teño nada que me ameace, e me parece que ese é un pouco tamén o obxecto da obra de arte, porque senón estamos sempre dando voltas sobre o mesmo, e acabamos sendo manieristas, cousa que a ti coido que non tes ese perigo, que non o vas ter. Moitas gracias. De que en sí falaría, agora estou pensando se teño que falar de referentes potentes, pois gustaríame falar dunha muller, de Judy Scott. Non sei se coñecedes, pero deberíades de ver a película Que tienes debajo del sombrero. Creo que hai aquí unhas fotos que vas ter que verte mellor. Ahora medio, perdón. Bueno. Non quere. Non quere. A rebelde. Porque, bueno, cando vexades a foto ides entender, o sea, non fai falta que diga nada, non necesita presentación. Ese cartafol, verdad? Perdón, que o sí. abrí. A ver. Vale. Esta é unha peza feita de papel como de periódico e de baño, é unha peza moi frágil, e este é unha muller, Judy Scott faleceu hai uns anos, é unha muller que tiña síndrome de Down, estuvo internada nun psiquiátrico moito tempo, e despois súa irmán conseguiu sacala e meteuna nun centro que hai, Creative Grow, en Estados Unidos, e ela conseguiu, ali nese centro, como a moveron, conseguiu
ser das escultoras máis famosas. A nivel mundial ela é moi conocida, estuvo nos museos máis importantes. E creo, aquí trouxe moi pouquiño, pero ten pezas increíbles. Este ela, mira de que pezo, é como moi primitivo, é como moi... É unha muller que abraza o primitivo, creo que fai as cousas desde unha necesidade. E ela roubaba obxetos. O sea, igual se entra nesta sala, colle o primeiro que vexa, colle bolígrafos, colle... E tejía como unha araña, o sea, tejía con fío, e facía estas pezas, estas esculturas que parecen, pero eran como superfrágiles, pero igual dentro dunha escultura... Hubo veces que radiografiaron e había reloxos, había de todo ali adentro. Non sei, creo que a xente que... Cando digo que nunca pensei en se podía facer algo ou non, ou se tiña a técnica ou sabía facelo ou non, nunca pensei, eu fíxeno porque era unha necesidade. O sea, cando me din en que momento decidiches que querías dedicarte a isto, non hai un momento, eu creo que eu sempre fun así. Eu teño dibuixos desde os 9 anos e nunca pensei en quero dedicarme, non, eu son así. E fixen as cousas no momento dado por necesidade. Entón, se eu teño que falar de referentes ou teño que falar de xente ca que me sinto completamente identificada, esta muller sería. Eu creo que esta muller pasou moitísimo medo hasta que conseguiu o seu sitio. E creo que cando conseguiu o seu sitio a un nivel de seguridade, de estabilidade, e desapareceu. E non sei, hai dúas persoas máis, Dan Miller, el tamén... Bueno, hai dúas persoas máis dai que me interesan moito os dibujos e as cousas que fan. Esta peza tamén é dela. Pareceme maravilloso, o sea, ti ves isto, é como moi primitivo, pero é como moi de arte contemporáneo, é como que conecta o pasado e o primitivo co da hora, co estou agora aquí, non sei. Non sei. Despois, como di Margarita, falar de referentes. Pois a nivel videográfico, Jonas Mekas, claro, que vou dicir? Falamos do recordo, falamos de claro, reminiscencias de un viaje a Lituania e non sei, é delicioso. Despois, tamén pola historia, cando viaxou ao seu pobo, despois de 25 anos a ver a súa nai. Non sei, que máis? A ver, referentes. Bueno, Lucian Freud, claro, eso xa se ve nas fotos. Ora estamos traballando con meu pai un pouco nese tono. Hai moita xente, Tracy Emin, podo tejer un hilo desde un Velázquez ou desde un Zurbarán, por exemplo, podo tejer un hilo desde un Zurbarán o Cordero, que ahora mismo tedes todos en mente, a un Demian Hirst, que pa min é o mismo. É este home que mete os cordeiros e os animales, pois pa min é o mismo, é como que houve aí unha evolución. Tracy Emin gústame moito tamén. A nivel vídeo Pipilote Rist, bueno, non sei, hai moitísima xente da que podería falar, pero sí que é certo que esta xente ca que máis identificada me sinto. Hai outro señor aquí que se fixo tamén moi famoso neste centro, chamase Donald Mitchell, e el fai dibujos, fai como uns bosques como moi coloridos e como moito ramaje, como todo moi perturbador. E hai unha cousiña na película esta que vos dixen que lle preguntaron por que dibujaba así ou por que dibujaba tanta... A veces dibuja un montón de xente e a súa resposta foi algo así como estou intentando perderme. Entón, é que non sei, creo que o arte outsider, pois non sei, é o que son eu. Creo que é o que a miña maneira de comunicarme, a miña maneira de como un lenguaje, como un espacio. Cando traballo vídeo intento crear un espacio donde de
transición, non sei, un espacio onde eu poida transitar, non sei, é a miña forma. Moi ben. Moi ben. Hola, bueno, moitas grazas. A min pareceume increíble, a verdade, poderte escoitar, ver todas as disciplinas xuntas. Non sei, moitas cosas na miña cabeza ahora mismo. E quería preguntarte un pouco pola a reacción do teu pai á obra que vos dous creaches xuntos, como non sei se ti lle fuches ensinando o que facíades ou como foi. Este traballo fai 8 anos que se empezou, e este traballo empezouse, o punto de inflexión foi que meu pai deixou de beber. Nunca jamás, antes de que ele deixara de beber, eu fun capaz de facer nada. Hai pezas que se fixen que falan de min, pero nunca expoño a meu pai. Este traballo, eu sempre digo que non é meu, pero non é meu. Somos meu pai e máis eu. Pode ser que vos vexades a meu pai, pero en realidade son eu. Este é unha parte moi pequeniña dun traballo, pero en realidade son eu. E meu pai sabe todo, se entendémonos con unha mirada, se hai unha confianza, hai un respeto e hai unha admiración un polo outro. Sí que é certo que el nunca me puxo límites, nunca me puxo trabas nin condicións. O sea, meu pai é un adelantado, xa vistes aí, o sea, non sei a que señor de 70 e moitos anos lle podes pedir, e ademais tendo a mentalidade que el ten, pois, non, temos unha confianza enorme, e sí que é certo que confía en min plenamente. Bueno, o outro día decíame, nunca pisaches unha universidade e agora vas pisar unha universidade para falar ti, o sea, para dar ti unha conferencia. Entón é moi significativo, o sea, ele está moi feliz, ele está moi feliz. Non o vexo tanto así. Non, a min, a ver, nos a nai criounos dunha forma, enseñounos a querer a meu pai. A ver, eu conocín a meu pai así, para min o difícil é agora, conocelo como é agora, porque cambiou moitísimo. Eu conocín a meu pai e miña nai sempre nos enseñou que había que coidar a meu pai, e fixémolo sempre. Entón, nunca lle vimos un defecto a meu pai, aunque sabemos que non foi bo pai, pero non teño ningún conflito nin problema con eso. Para min é o mellor pai do mundo, teño clarísimo. Non cambiaría nada, eu non sería así se non tuvera a meu pai e a miña nai, pero foi gracias á educación que nos dou miña nai. O sea, non nos quixo privar dun pai. E isto é gracias a miña nai, a que non nos privou dun pai. Sí que é certo que, a ver, levamos 8 anos traballando, a relación cambiou moito. Estamos moi unidos, o sea, que nos entendemos moitísimo, é unha cousa moi... Sí, é distinto, e cando levas... Eu agora chego a casa e digolle, papá, xa non fai falta dicirlle, xa está el traballando, xa está el en posición, xa está... Hai aquí fotos que poden parecer reales do momento, pero non é así exactamente. Meu pai e máis eu, este vídeo foi grabado hai moi pouco. Eu o que vos decía Soliña, eu veño de arte dramático tamén, entón hai é como unha investigación entre o real e a puesta en escena. É como que o vídeo, non sei, é como marcar o pulso da acción, é como isto é o que el facía, sí que é certo que el, para salir desa ansiedade ou desa... Sí que é certo que igual se pasaba horas tocando a guitarra, iso é real, pero é algo que fixemos hai pouco.
Máis cuestións? A ver, eu estou así un pouco afectada. Entón, tampouco son quen de articular moitas cuestións. Quería preguntarche que outro tipo de proxectos desenvolves. Se son todos vencellados ca túa familia, como me comentaches antes. Sí, pois o que se proyectou, que foi a Bienal de Tenerife, non era un traballo meu que falaba de min, falaba da pandemia, falaba da reclusión e falaba, claro, podo traballar de temas. Despois sí que é certo que hai outro proxecto co que estou agora tamén moi enganchada, que meu irmán faleceu de cáncer, hai 8 anos tamén, e sí que sempre son cousas que están que son como moi cercanas a min. Despois trato de, naturalizo e trato de universalizar, porque o que menos importa aquí é que eu conto a miña vida, eu creo que aquí falamos de outra cousa que non ten que ver con nin eu vexo un drama, nin vexo, sí que sei que son imágenes duras, evidentemente, sí que sei que son cousas, pero non sei, creo que hai outro, que hai algo máis, que o simple feito de ver algo duro que che poida facer mal. Creo que ten que ver con outra cousa, eso non me interesa moito, eso a mí. Non sei se che respondín, porque... Dixeches que tes outros proxectos. Vale. Nada, eu quería simplemente preguntar un pouco que me gustaría si podías profundizar no proceso de incorporar esas pinturas que fas ti coa sangue, porque era como unha parte tamén moi impactante do xeral, pero como comezas ti ese proceso para facer a pintura e por que elixes pintar esas cousas? A ver, eu que vos decía antes, a min, meu pai tuvo moitas caídas. Eu vi moitas caídas de meu pai, moitas heridas, vi moita sangre. Entonces, pa min, eso sí que é algo que se me quedou, sí que é algo no que pensei moito. Despois hubo algo que me marcou, a min veu unha regla con 13 anos, eu ainda non estaba, era chiquitiña, era un microbio, pero cun dolor, sufría un dolor que naquel momento non entendín, non entendía por qué, nin... E aí foi cando eu empecé a pintar con sangre. Eu pensaba, isto ten que servir para algo, non pode haber este sofrimento e que non teña isto aquí E ao principio pintaba así un pouco en abstracto, pero despois sí que é certo que a medida que empecé a traballar con isto con meu pai, vin que sí que esas caídas se podían... Sí, que non era o mismo, non é o mismo utilizar pintura, non é o mesmo, non? É diferente a textura, é diferente, non sei, como algo moi, non sei por decirlo de alguna maneira, é como que é real, é como, non sei, o color da sangre é diferente para min, creo é importante para min que este aí e que sea miña, ou mellor, non sei. Pero sí ten que ver con esas dúas cousas, con todos os golpetazos ou todas as caídas. Eso máis ben o dibujo, que é o dibujo da persona no momento crítico de caer. E despois o da sangre ten que ver con... Empecé a utilizala xa con 13 anos, cando pensaba que era como que me apoyaba nese dolor físico. Non sei, é que é o que digo sempre fixen as cousas como desde adentro, desde algo moi fuerte, como unha necesidade. Entón, non... Eso. Sí, fixen algo incluso...
estou simplemente comentando que o que se suliñou un par de veces que Lauro ven da arte dramática, vese moito na súa obra, obviamente, hai un aspecto dramático fortísimo, non? E agora, cando chegamos ao sangue, obviamente non fai falta xa suliñalo, pero si non pensaches na performance, porque a veces eu, cando falabas agora, pensaba en Mendieta, Ana Mendieta. Encanta, Ana Mendieta. Claro, ten que encantarche, claro, obviamente, pero quero dicir que ela, home, sin chegar ao punto final de Sí que fixen, a primeira vez que expuxen foi en Madrid, na Galería Expositivo, invitárame, creo que era unha exposición polo Día da Muller, e levei un vídeo tamén de meu pai que explicaba, era como falaba da floración do cereixo, pero era como unha metáfora de los feminismos que devoran feminismos. E sí que aí fixen performance, pero creo que dúas veces solo, pero agora, non sei, evolucionei, é como de fotografía e vídeo, eu fixen o proceso ao revés. O sea, foi como, eu primeiro polo que empecé foi por vídeo. Eu empecé con vídeo e despois pasei a fotografía e agora estou traballando, recuperei o dibuixo outra vez. Pero fun saltando así. E non sei por qué, pero sí que teño como certa distancia agora ca performance. Non che sabría, pero teño distancia, non o sinto cerca agora mesmo, pero sí fixen. O mirar cara ao propio corpo, coa regra, co sangue. Sí, tamén son moi fan da Angélica Lidl. Non digo, bueno, pois levoume a eso. Non porque teñas que estar facendo agora isto, non? É obvio que vas pasando e transitando, digamos, aspectos que te podan interesar e que te podan mover a facelo, claro. Pero sei que canta ópera. Non o iba a inventar eu, Margarita. Ai, por Dios, ahora... Eu non é, que pensa que a min? Ahora teño vergüenza. Levo ben toda a charla co de arte dramático levei vergüenza, pero ahora co de ópera máis. Sí que canto, sí, descubrino en clase de voz, descubrín que podía facelo e sí, tuve aí un día unha actuación no CEGAC abrindo as proyeccións de Quino Galicia. Sí. Non sería capaz. Son moi pudorosa, son moi... Sí, salto de disciplina en disciplina, sí. Vale, pois en 15 minutos vémonos entón. Moitas grazas, Laure. Moitas gracias, Margarita, moitas gracias, Soliña, e gracias a todos vós.